un conto, un conto en galego, ademais de misterio, eh, non ten moita... Non ten moita letra, María. Non, pero para ten primeiros ilustra... lectores. Para prime... <laughs> por eso iba, para primeiros lectores, e eh, vámonos a iniciar, creo, que no misterio e na intriga. Pois sí, eh, Roger o rato, pois, eh, como ben indica, é un rato que se dedica a facer investigacións. Entón, o seu primeiro caso foi localizar a voz dun papagayo. Ben sendo, pero ven sendo como un inspector, eh, un, non un inspector un de policía, un, un detective, que non saía, un detective. Roger o rato e o misterio das manchas, neste caso é o misterio das manchas. El mismo que o principio, porque Roger comeza presentándose, non? E entón, el di que se licenciou na Academia de Detectives Roedores de Southampton. Uh -huh. E que incluso... Um, un dos casos que resolveu foi o roubo dun colar de diamantes da mascota preferida da mismísima reña de Inglaterra. Pero que ese caso de momento é como un secreto de sumario, sabes? Non decir, podemos millar, decir igual que é un conto momento. clásico clásico de detectives sí, sí. porque situámonos en, en Inglaterra solo falta que sí, me digas sí, sí. En, en, bueno, se si era da rainha claro, da rainha Isabel no. é no. actual Neste ¿no? caso que é o misterio das manchas neste queda máis por aquí este vai a unha granxa directamente porque resulta que hai un día pola mañán cando Típica se levantan granxa, todos eh? os animais resulta que a vaca dáse conta que non ten manchas. Que non ten manchas e diso socorro, que alguén me axude a roubarome as manchas. E entón chaman a Roger, porque necesitan necesitamos axuda, temos medo. Entón saíbe ah. e vai interrogando a todos, a todos animais, os animais, a ver, porque claro, o primeiro que se atopa que é o coello, resulta que o coello ten manchas. Entón o coello non sácalle li unha foto de nacemento e dille, "Eu xa as tiña cando nací." estas son as miñas, non son as da vaca. <susurra> tamén vamos un pouco por a forma de ser de todos os animais da granxa. De... Eh, e tamén aparecen animais poco. que non son da granxa. Ai, non, é este é un, un, ca un, é ca un, un ca é un pues, unhas ovellas, sabes, que estaban un pouco de marcha, estaban de uh -huh. marcha, pero, bueno, a cuestión é que ten que acabar a descubrir cal é o misterio e averiguar onde están as manchas desa vaca. Pois... Porque que... eu, eu é que ata agora non sabía que as manchas das vacas ou dos animais desaparecían así como así, pero... Pois vamos yo a preguntar a Roger o rato, que é un mm -hmm. investigador privado e que de resolve misterios, pois, alelo para saber onde están as manchas da vaca.